E hai que aproveitar esa ausencia da maioria absoluta do Partido Popular no Parlamento Español, e se verdadeiramente eses partidos que están no Parlamento Español, que se din de oposición e de esquerdas, queren demostrar na práctica, que promovan eses proxectos de lei, que tiren abaixo esas reformas laborais e sociais que se fixeron nos últimos anos. E para nós chegar a estas últimas consecuencias implica que se hai que convocar de novo folga xeral, como xa fixemos durante os anos 2010, 2011, 2012, temos que facelo de novo. En ese sentido, exiximos das centrales sindicales españolas que se deixen de tanto falar, de chamar polas mesas do diálogo social que non conducen absolutamente a nada, a experiencia que temos o movimento obreiro e que todas as políticas de pacto social que se fixeron desde a transición viñeron a perxudicar e a recortar dereitos e calidade de vida á clase traballadora. Polo tanto, ese non é o camiño. O camiño é o camiño da mobilización. O camiño é o acumular forzas para intentar recuperar dereitos perdidos. Polo tanto, pedimoslle tamén a estas organizacións sindicais de ámbito estatal que se comprometan a que se nos próximos meses non hai proxectos de lei no Parlamento Español que vayan no camiño de recuperar os dereitos perdidos pola clase traballadora nos últimos anos, que hai unha convocatoria en riba da mesa de folga xeral nos próximos meses. ¡Folga!